Faria. Ai! Mais prego, se non pode facer isto. Que son bolos, que se me tudo. Leiviña, esos son os teus ou os meus? Son de todos! Son de todos, nene, son de todos, nene. Son de todos! Ti tamén te sei, Paco, non calvo. Neno, que hai, acabas de Ponterí? Dale que me gusta. Viña un diablo, Deixa José Augusto, deixa José Augusto. 5, 2 no hoxe, 2 no mañá. A ver, Manuel, que non te queren acción. Hoxe un. Ya, eu vengo que xa vou ya. Vamos, rapaces! Vamos, nenos! Vamos, Rudi! Onde está o carro? O carro chegou. Está en carro, está dentro. Non por ti, amigo. Non ten dúas carros. Ya Vito, ¿qué? ¿Estás de cámaras? Tocoume. Un bocadinho. Ai, non, Dios, que ai, son pelado. Pasa con xente te amo. Veña, nenos! Non está aí meu pai. Ah, hombre. Que? Chiringuito. Grabas ti? Bueno, sí, yo. ¡Vamos, nenos! ¡Vamos, corre, Julio! ¡Ay! ¡Bien! Fora de xuego. Estaba fora, claro. Estaba... Fora de xuego. Me cago en Diola. Non pasa nada. Sí, si os de gente conmigo ya hay en el bar. Iba boa, eh? Iba moi linda, moi linda, moi linda. Iba moi €1. Le he Habéis invitado dicho yo, que me perdona. invitaba. La he invitado yo. Eu sei, No, no, este le he invitado yo, es que no lo puedo invitar. Por cierto, si ves a Teresa Menal, dile que tiene mi décimo. ¿Cuántos son? 22, creo. 22. Sí. Porque... O que? Décimo de la piscina. 23. Ah, é da piscina, 22. 22. Que cerrar que no se me constipe el canal. Que tal? Olvidaches de ir a podar, No, no, non me olvidei, o que pasa que como empezou a chover en agosto, Ah, jodeuse a bueno. parada de agosto. Entón Vale. dixen, pois agora da igual, agora en caída, Bueno, porque agora non é bo. no. podar. Claro, Cando caia toda a folla. sí. Os peores momentos para podar é cando brota e nas dúas que máis O sea, que hai que daño lle esperar a faz. que lle caia todo. Pois eu dixen, no, Ignacio, non creo que se olvidara, pero bueno, eu xa me acordo, voy a estar esperando que lle caia a folla de todo. Era para ir, se en agosto seguía en sequía, iba. Sí. Pero o chover reactivas, entón ainda algún brote, entón é malo, entón dixen, va, pois agora a parada. Xa. Bueno, tampouco... No, pero está Prisa non tengo, que agora da igual, non... Ui. No, Pero bueno, así alguna cousiña por ali sempre hai que... de paso se che ten pero, outra vez. no, eu xa estaba pendiente, o que pasa que dixen, bo, agora Sí, espera. Estás por aquí, non? sí, Sí. por aquí, Que facer? eu limpo isto, aquel vestuario, Aguanta, aguanta, Rudi, aguanta. Muy bien.
Pues aquí... Dame igual. Eso, dame el suelo, no te problemas. Hombre, sí. Si tuvieras una sopladura, eso sí que era bueno. Sí, o. Porque esto posta barrera no hay Dios que respeto. Hay sopladura. Sí, como usan pinos, O de... usas Porque as pipas son as mesmas. pues como non hai nada así. Pero que tes? Os sábados tamén? Todo. Eu estou de garra, este que se Un ao mes. un cada Buah, eso non... Un cada 3 meses? no, un de tres semanas. Pensé que decías un cada 3 meses. Somos tres entonces. E millón, facer eso que non eu, José, ese Steve, Bueno, os nenos que tal? Están no tempo de dar guerra. ahora Pero xa vai a... xa van... Bueno, o cole a... Ao cole os dous, xa. empezou o ruto este ano, Onde vai abaixo? A Tocha? Ai, veñen aquí. Pero non fixeste iso da adaptación? sí, hacemos, pero que pasa que o problema que ten Ruth é que como ela se limán de aquí na guardería iba quero pintar, pintaba, quero tal, e agora o problema que aquí é pintamos, recollemos, tal, eso, lego, fatal. Pero bueno, eso é porque está empezando. E non quere ir. Canto colla... Sí. Ah, eu non teño... O foro valle máis a Luis. Porque lle era oye... 2 días que veu... Sí. Pero non te creas, é que iso fancho metas estás ti, pero das ti media volta quedan xogando. Xora, pero non lle queda unha lágrima. Mais é protesta. E mira, e claro, cando está a Luis, dice, mamá, xa estive dando matar. Pero despois non vos di que en canto marchades vos que xa quedan... Sí, sí, despois non xora máis. Pouco a pouco. Pois vou llegar abaixo. Despois explico xo dos aspersores. Que? Sí. Aquel tiña malo... Os cheos que se andan, que se moven. Sí. Uns cheos que ten así que son As fan a dúas- parada, non? As dúas pestañas. Entón, alguén lle o debeu mover e pegar contra fora. Tamén se regulei aquel. Había que miralos todos, porque Iso Ignacio sí que cho sabe facer bien. estaban chovendo, estaban regando para fora. Home, Ignacio, Este ano aquí... non te avisei, porque abrín o manual todo. Entonces, cando tal, estaba lle manual, que daba un cachazo, e non te sanaba. Sí, sí, pero bueno, tenía un cacho grande. Despois, a mellor o día siguiente ou o siguiente, xa non. Pero bueno, mira que reguei, pero ainda así está así. Ti sabes que bueno, os chachos nos Eu este ano Juan, aí non vai botar o balón. reguei e non me saíron, e saíron unha hora. Ainda que como facía tanta calor. Pero merece reguei. Este regar, unha parcela así, regando, non sei. Os días siguientes, ese calor que facía, secabas. Estaba todo moi seco, adiante todo Vai ser a tendencia. No, este fin de semana da calma. Non digo, a tendencia Ah, dos veganos. dos anos. En contra, choveu en agosto, agora parou, Aí vai, vai. agora Oi! non sei se vai dir moito ou non, pero despois enviou, Gabriel, Sí, sí, cos carnés tuve un fallo, puxinlle o nombre de Iván, Adrián, Iván. que veñen os invernos máis. Bueno, como lle van a... Foi un fallo meu, non sei se quere ser ou non, é un de 15 euros que é xove, non sabes? Pa Adrián, o de Iván Xot é Pero deles, sabes que que... as cousas primeras estamos a facer. vai ser bo. Pero que non bichos están no construir. Porque claro, non te porque se sabes como se feiro, en canto chove hai humedade, danche de todo. Está
estaba espectacular. Pero grande. Cara a boca. De rapaz. Fixen mermelada. Deshidratamos. Non, fixen mermelada. Agora teño ali mermelada Non os conxeles nunca. Pero agora teño ali mermelada, mira, ten unha nai de luz cerrada. Non sei de todos metedos no congelador nun arcón e chacou. Sí, quedas todo máis caro. Eu os arradas que fixemos fai 2 anos. O ano pasado non fixemos nada, este ano tampouco. O ano pasado cando cheguei ali... Hola. Fixen eu, 15 días van a coller. Ao cabo de 2 semanas cheguei ali, estaba no que día o vento. Pode ser. O Castillo tamén dá. Que é raro. Non, pero algo non deu. Sí, pero conta que o ano pasado que veis de castañas? Bien. Castañas, además, non ves, non son castañas, todas son e onde tuve na modalidade que me parece que querían unha castaña. Eu quería que hubieras ti, a ver si che parece que de casi non é de castaña é largo, rápidamente. Non os fui hasta non se trata o fruto, eso normalmente o fruto como aquí tes unha cerveira, brava, Sí, hasta ahora non valeu nada. O sea, non quedou hasta ahora non valeu. Onte se viñe ali unha, non parei, pero si non comigo, non se debe. Pero claro, se non hai de botar castaña. Sí, eso sabía. Os abaixo seguros. Nunca había xuntar caseta. Sí, ese iba nela. Ese xa non valía para coller, pero se tiraron os puntos e se tiraron. Sí, que había tres. Eran clones, son clones. Era por... o castañeiro como de... Non perdas ese balón, non perdas. De un apodo, saca... Mira, compañero, mira, compañero. Pois eu creo que isto non é igual. O outro era pequeno, en cambio este xa tirou así a larga de para arriba, o outro que xa castaña así no pecho. E este botamos en esos pequenos a mitad de la restaura para os de... Bien, bien. Digo, porque eu cando se te digan ¡Don cuidado, Manuel! ¡Mando despistado! en teoría debería ser outra cosa que E nos de apañar e despois como que non se hinchas. Deixa o porteiro, dale ao porteiro. Eso es. Un pouco entre vivos e... Comparado con os... Hombre, José Luis, queres ir a televisión? Tens que ir a choiar algo. No, que despois... Nunca retrato, nunca. e abriu disso. Yo nunca retrato. Pouco a pouco. Algo de Juan Pérez, algo de Juan Pérez. Estás todo día? Sí,
ese sería a las 10. Acaban ás 8, entre 8 Ah, e bueno, 8 e media. entonces Controla, controla. Sí, mañana menos 4. Bueno, Vale, Ignacio, venga. veña, chao. Venga, hasta logo. Perfecta. Posteiro. Mira dos bandos, ó. Mira al guardar. Aí. Punta, non perdas ese balón non perdas, non perdas. Actos que escoito. Likud. Aí vai o Likud. Vas por mí. Por mí no vienes. Sí, por mí. Tiene faltas climáticas. Claro, porque grabas. Que? Porque grabas os partidos. Quere o mister, quere que lle grave. E mañá quere que lle grave os juveniles. Aguanta, aguanta. É o para Roca. Ai, non é o. Para o balón, mira. Ahí. Bien, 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 bien. Muy bien, muy bien. Uy, muy bien. Sí, señor. Muy buena, muy buena. Ahí va. Señor, señora, ay María Santísima. Vale. Aquí esta banda, hombre, aquí esta banda, aquí, ven para acá, ven para acá. O balón aquí, chao. Sempre o máis difícil. Mira como está o Barcelona. Mira aí a ver, por canto vai ganando xa. No estaban a 0,
fuerte, Piñín, más fuerte. Está ahí Javier saltando. Ahí Javier saltando. Sabes, temos unha aficionada nova ahora. Está bien, a ver, ¿quién es el delegado do B? Ven para aquí. ¿Cómo es el delegado do B? Delegado. Están alterados. E come contestas ao teléfono, Non me chamaccia. C'è un WhatsApp, Hai WhatsApp, sì, per il WhatsApp non vexo. Ah, non lo so. Quando hai il telefono tampouco so. ¿Dónde estás? Xogas cato. Alberto, ¿dónde andas? Que non mirei nada. Bueno, eu os WhatsApp non os miro. Miro solamente unha vez de vez en cando. Fuche pola porra. Sì, claro. Que? Como? Se queres tomar algo. Ah, per cando me chamache? Por iso, ci devo andando per tomar algo. Pois non me enterei, porque fun á piscina Ma mi finismo che stava. e despois fun mirar a ver se jaran o millo ali, que hai que ir probar, ver unhas perdices. E se non iba contigo, claro que iba, pasa que non me dei cuenta. Que canción así chámame? Entre perdices e il miglio. Que canción así chámame? Mañá hai que ir os casos ao monte, hai que mirar onde se jaran o millo para ir a un sitio que non haxe millo. Se non, métense no millo e despois, hostias. Estamos por culo, vas gravar os veteranos. Non, xa, se queren gravar eles. Sería ali non hai fonte ninguna, vou a ver se está aberta esa. Non quero O que teño que fazer é descargala. Ao marchar daqui teño que ir á nave a descargala. Por si non me collen dúas. Xa teño cargada unha tarjeta de memoria, pero mentras mañá hai que gravar os juveniles. E o Arturo tamén. E Barzúa. Pero hai que buscar outro, que eu quero ver o partido. Terelle 10 euros a Diego. Xa me tocou o dor. Xa me tocou o dor. Fofo. costilletas. No marcaron, non. Que? No. De retraso, ¿dónde está? Bueno, hombre, estarás con la regla. Ci non sei come è. Explica un po'. Estou a punto de non sellar ninguna para a semana. E logo, non che mandou o Non sinelo. estamos, Había que marcar un aire de descanso. non estamos ni nada. É igual, xa buscamos, non te preocupes. No, a Mario se lle dice que ocurrió. Otra Cacharela se está. Hostia, vamos a A Oscar. primeira, Óscar, a primeira. Vale. Pon esa aí, es un carne de monte, pon aí esa. Claro, sabes os partidos. Poder. Oscar.
Cuidado con Suárez, Santiago! Cuidado! Non mi accorgo, che fuori. Ahí vai. Stai quando andando. Sí, non hai... No, non é que se van andando, é que ti estás acostumbrado a ver o preferente, isto non ten nada que ver. Entende? No, per certo tu hai un pouco máis de gana, só. Estás quando andando, estás quando sobrado. No, é o Deza, o sobrado xa gana os outros días. Hostia, eu pensei que era o Pino é o juvenil, non? Sí. Agora xa me confundo con tanto fútbol, juvenil, Artúa B... Ter mala memoria. Xa me perdo. Tanto juveniles, infantiles, alevís, benjamís, só hai que poder nun papel apuntar, non? Veteranos. O papel que é moi pequeno. Non, grande. Tu hermano que xibir lá? Un libro. No, iba a matar os pobres. Fuera. Aí. Se coñecía da mi candeira. Ay, aquel que estaba solo, que la van. Pero... Más tarde. Mano. Más tarde será. Más tarde non devolves, dale así. Marisa, grava aquí que puedo la chaqueta abajo. Muy fácil, mira. Quita el donde va la pelota, leva la cámara, ¿ves? Vai así, para ali va la pelota. Ahí. Ahora sí no se ve o partido. Bueno, un momento. No, porque pero me entrou pola chaqueta, ten, está moi frío. Toma. O partido no pode ver, Pero que a pelota por aquí non vexo. No, es que mira más o menos, imagínate, la pelota está ali. Fócase ali. Ahora. Ven para aquí. Ahí, dale así. Una vamos a poner aquí para que no se mueva la estrepia. Ahí. Esto despois... Venga Manuel, que pilla. Diferente. Mira, tenemos. A ver. Muy bien, y ese balón, muy bien. Sigue. Mira a los compañeros. Bueno, un pase, sí señor. Quando viene per scudo dice ma così che muore. Aquí.
cantada do novo. Cuidado tu frío, amigo. Hai marcaron eles? Unha cantada. Vai cantar de quen? Dous, da defensa va. De quen, de? Un centro desde ali, de que meteron de cabeza. Posto. Era un canto algo de defensa. Non podes acercalo máis. Aguanta, home, aguanta. Aguanta. Piñín non falla, ele se dixo que deu o balón no... Non falla, pero o pase de quen foi, claro. De quen foi o pase? Marisa, dille de quen foi o pase. Celis, de quen foi o pase? O pase foi de Fofó. Si, foi dos collos. O afito, logo. Tens comprado as gafas? Foi o único que fixe esta hora, Quen, Fofó? Si quero meter tres, pero a menos. Vai, clavo o banderín por diante. O banderín un só, ou un ruta. Ficou Sevilla. É de broma, pero é para estar no Barcelona. Soñas desperto. Aí vai outro. Fora de xuego, pintou-lle. Merda, tiño o chisme ali. Que chido. Ah, por dentro. Eu estou pare. Árbitro, hai que mirar para a línea. Está aquí grabado claramente que non é, Non é, eu sei que había línea, pero non é línea. ¿Te has visto Francia? Sí. Julio está fuera. No, Julio está fuera. No, línea banderín non lle levantou, No, está. Julio está. Dove sta la linea là? Non vedo. Ah, sta lì. Julio está fuera. Cambio espectador aí. Fofo. Non sa, non, questo tamén. Tamén. Nin que fora pouco. Questo tudo xusto. Pois outro día non. Este que é, como se chama? Lamas. Terror de las camas. Que pita, só, que pita. Matilla, hostia. Sí, señor. Entendes de fútbol. Celis. Celis. Espera, como vou poñer do lado fotogénico. Espera. Espera, ponlle. Vos sale só o treinador dos Orientes. É o Madrid que ahora xoga. Mañá. Nas 8:30.
Barcelona vai ganando. Home, de verde vía. Tens ali esa alarma que eu vi. É Diego ni lo vi. Como? Mandei en WhatsApp, chamei, non me contestou. Tienes que ir a casa por él. O Diego quería vir, pero... Era dormindo. Árbitro! Que se levante, espabile. Cantos fixo na dele? Non mirei, mandou bastante, non bicho WhatsApp. Eu Ali, teño 32 horas. va, 50 e media. Xente. Penso daqui non sei que se xuntou daqui. Aquí Colle bastante. ben o gol que vai marcar Piñón. Colle ben, vai volar unha moita velocidade. Como cabo, por onde vai abrir? Vamos, Fari, que tens que mostrar a tua clase. Vai entrar aquí. Villanueva canta que vas a entrar ahora. Ah, bueno, este non xoga nada. Se falar contigo. Queres falar comigo? Seriamente. Estiveste falando mal miña do outro día. Eu non falei mal. Sí, hoy non é. Suerte que non as conto todas. Hoy non eu. No, vai-te para xunto dele. Que é un calderetas, vai-te para xunto dele. Eu o porteiro para o Arturo de Veña. Quen é o 23? Javi Gómez. Que de que non estaba? Todo traballa na imprenta ajuda. A Costa, unha rapaz que estaba de camarera, novena, está moitos anos que é de Piñeiro. Está casado con ela. Que non é moi maior. Sí. É que lle falta o pelo, ten menos pelo que a Xalís, pero non ten que ver. Ten 40 e pico de anos. Pero xogou sempre a full sala. O número... A ver se... Oh! Ei! Ei, hombre aí! É o 24? O 24, non está. Barriga verde. Alá na esquina de todo, pelado tamén. Fillo ese de Chopi. Nuñez. Ese non? sí. Aí non lle gusta os carros. Ese non é o que traballa na gasolina. Sí. Mas outro día pouco máis do chon falta no coche. E logo? Ibas ti palema e vos. Era este. No furgón. Vaya bronca me botou o Diego. Home, claro. Iba pola izquierda, non? Ese é normal. Porque, mire, íbamos mirando para a casa de Fisteos. Ti cando vas por E ese... dime, Diego, mira, están afintando, puxeronlle non sei que, vou eu e miro, e nesto vexo que ven, aparta, que casi te metes nese coche. Pobre rapaz, de aquí para diante é mellor que vai na bicicleta a súa.
Sal porteiro, sal por el, hostia. Non o que vai salir, está ben. Son más los veteranos. Muy bien, sí señor, 6 metros. Quedan de ver las camisetas. Vamos, Sofi. ¡Vamos! Chao, me están las berzas para televisión. Velo partido máis gravar, un rollazo. Faltan 5 minutos máis, ainda va. Que grabas a primeira parte, non máis? Teño que gravar as dúas. E mañá Diego, mañá Diego non, a ver que non grava. Levar de gravar os juveniles tamén. Agora son juveniles. Ás 10. As 10. Sí. Sí. Un grixo, sabe Dios se foi los minutos. Un, dos, tres amarillas, seguidas. Julio. Temos minuto Julio, non se leva máis que semana, non se leva máis unha semana. Julio, tú no sabes. Damos 8 días nada más. Aquí tiene jale último, había 7 u 8 por aquí, porque tienen jale un 7. Tengo radio blanco, Ancora un campo grande. Outro vai para lá. Dale puxón fora de xuego, chaval. Cuidado. Vamos, Vamos. Bien. ¡Ey! Cos ollos. Cos ollos. No segundo tempo salimos a máis, ti. Cos ollos. Aí me cago en ahora aí. Ben feito. Pero os últimos 5 minutos. Claro, mas non que és un velho que teño 70 e pico de anos, é un pouco máis. Vamos No, lá. aquel tamén chega ben, aquel tamén. Vamos a 80 anos, mas vai todo o tempo. Pexa, todo xeito. Olá. Burro! Mierda. Cuidado. Cuidado. Está certo. Vamos, Julio, vamos. Vamos, Julio, vamos. Carajo. Ai, chop. Están nas veces para a televisión. Porteiro non é fillo de Fuste. Sí. Aguanta, Logo o aguanta. porteiro. É juvenil, sí. Tesoro, Manuel, tesoro. Súbelo. Sube, Manuel.
Cagado, que es un cagado, hostia, sube. No, hombre, no. Eso baixa, ya. Eso de... Todo baixa, ya. Baixa o más fuerte. Si fuera más testigo, que baixa o fuerte. Bueno, caralho, ese estaba... Normal, fininho. Deixa-me pedir um passo. Pegado, pero non ten que estar 2 metros. O 1 metro 75. Árbitro, retírate, hombre. Director, animal! Está grabado, non pasa xa. Arbitrucho. Está grabado, non? Se acaso. Está grabado todo aquí, Arbi. Despois vamos gravar os veteranos. Sí, xa facer caso. Bien. Arbitrucho, hai que andar de culo. Si queredes ver espectáculo. Home, xa sei, por eso, gravo. Xa vou non gravar eu. Acabou. Bien, Chopi, bien. Que toque de categoría. No do Nuño, non? Sí. Bien virado. Muy alto, muy alto. Xa, eso non está. A ver si soba, a ver si deportivo, si tiene más cara. Levántate, levántate. Sí, eso. Cada uno de unos ¡Ey, hombre! ¡Ey! ¡Fuera de juego, árbitro! Calle, así llama así. Ante todo deportividad, sí señor. No se saca de cero. Suave. Iso ya cama. Ay, suave. Deve vai tirar a portería. Quen, o deve? É capaz. É o Torero, cala a boca. Torero, vai, non é o Torero. Eso es tarde los millones, millones tarde. Está aí Marisa, se non enfocaba, pero... Como decía, Tiene portero. Tiene juego que vai para a portería. Muy bien. hay vida, hay vida.